8 traballadoras de Castroverde dan voz cos seus testemuños ás mulleres deste municipio. Son as protagonistas do documental Nosas Mulleres, que dirixe unha delas. Un pouco tocando un pouco cada tema, non? Pois desde un fotógrafo, que son eu, unha enxeneira, hai unha persoa que é gandeira, ama de casa, unha persoa que ten unha zapatería e logo un supermercado, incluso a da Casa de Turismo Rural. Co filme, o Concello de Castroverde quere dar un xiro á celebración deste 8 de marzo. Entón, este parecenos moi interesante por ese motivo, que, oye, son mulleres reais de hoxe en día, oye, é que para elas é un orgullo, non? Que se reconozca o seu traballo a día de hoxe, non ao mellor o día de mañá cando ao mellor xa non estean, senón que a día de hoxe, oye, reconocerllelo. As historias recollidas pola Cámara de María amosan a realidade dun municipio de case 2.600 habitantes do que preto do 50% son mulleres. Creo que o Concello de Castroverde ten bastante xente nova que emprende un negocio e que se queda aquí. Eso favorece tamén o propio Concello, non? Porque se a xente nova invertimos no pueblo e nos quedamos aquí a vivir, será un Concello que medre, non? Unha destas emprendedoras é a propia directora e realizadora de Nosas Mulleres, co apoio do tamén realizador Rubén García. O documental estrearase o vindeiro luns, Día da Muller Traballadora, nas redes sociais do Concello de Castroverde. Este sábado veremos un adianto na canle municipal de YouTube.